Ola, ides construir outra atracción do voso parque, neste caso un carrusel musical. En primeiro lugar, seguirede os pasos usando as pezas de Necha e Microbit. O mecanismo que pretendemos deseñar deberá levar un engrenaxe composto por dúas rodas dentadas. A roda dentada máis pequena fará que a roda grande xire máis lenta. Para rematar, faredes o voso carrusel utilizando palliñas de cores, silicona e cartulinas. Eseñaredes uns cabaliños de cores que debedes recortar e pegar directamente na parte media da palliña. Na base baixa faredes un burato no medio. Faredes un deseño orixinal para decorar a parte superior do carrusel. Non olvidedes programar a Microbit para que todo funcione correctamente. Xa tedes o voso carrusel musical.